fame de quien pasa fame y negar la necesidad de quien pasa necesidad es una actitud miserable. Anunciamos que íbamos a apoyar esta iniciativa do BNG en consonancia también con las preguntas que desde AVE fixemos en febrero a propia consellera, cuando quedaba ya poco tiempo para que rematase o concerto actual do 065. La situación actual es caótica, realmente caótica. Estamos viendo cómo personas se quedan en las puertas de su casa agarrando un servicio 065 solicitado a que este aparezca. Plantóns a persoas con diversidade funcional que empregan este servizo que se quedan agardando nas portas da súa casa sin previo aviso, como denuncian e como se lle fixeron chegar, así como nos consta, misivas a propia Consellería de Benestar de queixa por esta situación. Cando chaman a central, o que se lles di é que dende a Consellería se lles tiña que ter avisado de que non ían a ter este servicio. Aviso que algunas personas sí que se les llegó por medio de una carta concisa que les dicen razón ninguna que se quedan sin un servicio de transporte por entregarlo más de 3 días a semana. Dilles que o entrar en vigor o decreto 149/2013 por lo que se define a carteira de servicios sociales e se determina o sistema de participación das persoas usuarias no financiamento, é dicir, repagos, quedan establecidos dous tipos de transporte, regular e programado. E que o 065 só vai ser para o programado. Polo que as persoas que se desplazan de maneira regular lle retiran este servizo do 065. Elles din que xa se porán en contacto con eles para informarles de outras prestacións que vai haber nesta carteira. É dicir, botan o carro antes dos bois. Eu non sei se van facer ese transporte regular que dixo aquí a señora conselleira, pero que non se pode é que antes de que este transporte exista, retirar o 065 para os transportes regulares. É un desastre, unha xestión desastrosa nunha consellería. Se a señora conselleira fora mínimamente responsable, organizaría primeiro ese transporte que di que vai sustituir o anterior e logo cambiaría as usuarias e usuarios do 065 a ese transporte regular. Pero aquí, como non debe haber ninguna cabeza mínimamente pensante, primeiro se lle retira o servicio e despois vamos a ver si creamos un novo. O non vai máis da xestión. Vamos, empezar a casa polo tellado. Unha auténtica vergoña. É gravísimo que por esa mala xestión teñamos hoxe en día persoas que se están a quedar sin poder ir a actividades que lle son necesarias e beneficiosas, a rehabilitación, a terapias, a estimulación nos centros habituais. Persoas que deixan plantadas nas portas das súas casas. É gravísimo. Pero ademais, hai nenos e nenas con diversidade funcional que empregaban este servizo de transporte adaptado para ir aos seus centros de estudio, aos seus colexios. Que está pasando con esas persoas? Non se pode retirar un servicio antes de sustituído. Pero que ainda así, o certo é que nin tan sequera sabemos, non temos a certeza de que iso vai a ser así. A certeza que temos é que no decreto que pasa de considerarse unha función do 065 garantir o acceso en igualdade efectiva a este servizo a favorecer o acceso en igualdade efectiva. É dicir, xa non garanten o servizo. E máis, nos di que para poder usarlo deben demostrar a imposibilidade de utilizar un transporte público. O di o decreto, non inventamos nos. E xa dixen aquí que non en todas as vilas hai transporte público e moito menos transporte adaptado. A señora conselleira mofouse dicindo que isto non é un problema de transporte no rural. Esa mesma señora que non é quen nin de organizar un servicio se ríe de que no rural non haya transporte adaptado. O peor é que no mellor dos casos onde si teñan baches adaptados, por exemplo, non resolven asistencia porque moitas persoas precisan ir acompañadas e acompañados de cuidadores. Pero é unha risa, é unha risa. Para a conselleira existían dúas opcións: deixar ese servicio como estaba ou que fixeron. Recortar o servicio actual para establecer un novo contrato privado e ademais un repago. A ver se se enteran que a única maneira de que os servizos sexan universais e de calidade é que sexan públicos e gratuitos. O resto do funcionamento
consíguese con unha boa xestión. E, dende logo, con esta consellería que non está Xunta de Galicia, non van ser quen de conseguilo nunca.